A moción de Marea Pontevedra para pedir o peche del Nosa no pleno tivo resposta na súa sé. Ao mesmo tempo que arrincaba a sesión, os traballadores concentrábanse ás súas portas. Non entenden, aseguran, o cambio de postura da formación. Hasta ahora a Marea, tiña unha posición, pero nós entendíamos que tampouco non é, tiña unha posición bastante normal ante o que con respecto á industria, pero isto xa é a gota que colma o vaso, non? Desde Marea Pontevedra que se pida o peche dunha empresa sin dialogar cos traballadores, que é o que está de moda últimamente, o diálogo, con nos nadie fala. Entonces, por iso decidimos facer este acto para demostrarlle que nos danos igual, que como xa dixemos en varias ocasións, que sea a Marea, que sea o PP, que sea o PSOE, que sea quen sea. Nós o que vamos a defender é o noso posto de traballo. Pese a quen lle pese, e algúns pésalle moito, entonces por iso decidimos facer este tipo de concentración aquí. Botan de menos máis diálogo cos partidos políticos. O pasado mércores concentráronse diante das portas do Parlamento Galego, onde tamén se debatía unha moción contra a continuidade da cloreira en Lourizán. Hubo xente de Marea que entrou e nin se dirixiu a nós. Xente de Marea, xente do Bloque xa non esperamos nada, non? Pero como si fan, cando outro tipo de concentracións diante do Parlamento, os parlamentarios que salen e preguntan de que é, porque con nós escapan todos, non? Pero tampouco non nos preocupa, Nós o que nos dedicamos é a defender o noso posto de traballo. A política deixamos ya para eles, que xa bastante teñen. BNG e Marea Pontevedra traicionan a clase obreira e o texto da pancarta que hoxe levaban ás portas da sede da formación. Para eles unha realidade que hai que denunciar. O texto da pancarta é algo que creo que é unha realidade ahora mismo. Un partido de esquerdas como son estos non se poden dedicar a pedir peche a empresas. O que teñen que dedicarse é a generar empleo, a que as empresas cumplan e a que isto mellore, non a pedir o peche a empresas. Dende o Comité de Empresa agardan ter máis diálogo coa dirección del Nosa. O vindeiro 26 de setembro manterán un encontro para coñecer a situación dos diferentes trámites que se están a realizar, apurando os tempos para que a partir do 11 de decembro non teñan que abandonar Lourizán.